Os cativos da Pobra vivirán unha fin de semana chea de ilusión coa visita do Balbador e Papá Noel. O primeiro achegarase ata Vila o venres, acompañado de gaiteiros e zancudos, mentres que Santa Claus encabezará un gran desfile o sábado xunto cos Magical Brothers. E o sábado vamos a facer un gran desfile de Nadal para recibir a Santa Claus. Se acompañará de 5 monecos, os Magical Brothers, que son muñecos de luz que xunto con os 8 músicos pois acompañarán a Santa Claus nun desfile que partirá da zona de Banda Seca ata a zona do que da Covecha, todo pola Rúa Gasset, a Rúa da Paz, Díaz de Rábago, e despois virará no que na zona de Beiramar ata a Rúa Castelao e a Praza de Abastos. Na Praza de Abastos estará Santa Claus para recibir a todos os nenos, e por eso animamos a todos os nenos a que veñan a disfrutar desa actividade que sabemos que vai a ser moi fermosa. O domingo nevará na Pobra cos canóns de neve artificial que se instalarán no Cantón da Leña, onde se desenvolverán varios obradoiros de Nadal. Pero a animación non acaba aquí, posto que o día de Noiteboa, a Galaecia Small Band ofrecerá un concerto nos Xardíns Valle Inclán. Pois o día de Noiteboa vai haber unha sesión vermú nos Xardíns Valle Inclán a cargo de Galaecia Small Band, e vai ser dende as 12:30 da mañá ata as 2 da tarde, pois eso que invitamos a todas as persoas que se acheguen por ali, porque foi algo que non puidemos facer cando acendemos o alumeamento naquela data, quedou posposta, e entón vai ser o 24 de decembro, que consideramos pois que tamén é unha moi boa data